Ola, bo día. A miña presentación vai centrar sobre o tema dos pais e nais, bueno, os proxenitores pro galego o seu papel na transmisión interxeracional. Vou compartir as miñas diapositivas. Pois para comenzar, vou aquí comparar os datos antes e despois de pandemia. Entón, cales son as preguntas principais deste traballo que vou presentar? Entón, as preguntas principais son cales son as estrategias postas en xogo polos proxenitores pro galego para a transmisión interxeracional, cales son os resultados desas estrategias, cales son os factores principais que influen no éxito ou fracaso das estrategias, cal foi o impacto do confinamento polo COVID sobre o uso do galego no contexto familiar. Trátase dunha cuestión de decisións dos proxenitores ou existen factores sociais e estruturais que determinan os resultados destes traballos que levan a cabo os pais, os seus estrategias merecido. Pois, o marco teórico. Todas estas preguntas que acabamos de falar vaise centrar sobre o análise, vaise centrar sobre o concepto da política lingüística que eu, polo menos no sentido un amplio, entendo como calquera decisión ou elección feita sobre a lingua segundo as necesidades a nivel persoal, familiar, empresarial, estatal ou nacional. Os responsables da política lingüística do nivel macro utilizan diferentes ferramentas para influir sobre o comportamento dos actores nos niveis meso, que sería institucional, escolar, e o micro, que é máis ben individual. E, polo tanto, os actores no contexto familiar, en este caso serían os proxenitores, na maior parte dos casos seguen a política lingüística gubernamental no nivel macro, de nivel macro, si ven no nivel micro por inercia. A política lingüística dentro do contexto familiar defínese como as decisións explícitas ou implícitas que os membros adultos da familia toman sobre o uso lingüístico e a aprendizagem das linguas dos cativos. Entonces, se falamos sobre os membros adultos se incorporan tanto como os nais e pais e tamén cos avós, tamén poden ser os irmáns maiores, toda a familia, e tamén algunhas veces en algunos contextos son familiares máis ben extendidas, que tamén forman parte de este proceso de crear ou como polo menos controlar de alguna forma esas políticas lingüísticas. Estes actores, eses actores adultos, me refiro, que se están de desacordo coa política lingüística gubernamental ou nacional, neste caso, poden elaborar a súa propia política lingüística de resistencia para combater as ideoloxías dominantes na sociedade. Pois miramos un pouco máis para poder entender a conexión entre a agencia dos proxenitores e os factores externos que realmente influe a política lingüística familiar. Pois neste contexto aquí vos propoño como un esquema que podría ser útil para poder entender un pouco, ainda que este en inglés, vou vos explicar en galego. Pois eu entendo a política lingüística familiar como un proceso bastante complexo, que como que hai varios factores e actores continuamente en diferentes tipos de negociación, y eso ten lugar en distintos contextos. Existen diferentes variables, por exemplo, o contexto sociolingüístico antes de todo, e despois temos o contexto sociocultural. No ferramentas que temos aquí xusto no exterior podemos ver tamén existen contexto socioeconómico, o contexto sociopolítico, que todos estos poden influir de alguna maneira a decisión lingüística dentro do contexto familiar. Despois existe a próxima
capa podemos ver que como socialización lingüística, que realmente cale a lingua de socialización fora da familia, pois tamén é importante no caso de elección dunha lingua dunha persoa. A parte diso, tamén existen outros factores que directamente se relacionan cos proxenitores, por exemplo, a lingua dos pais, como diría, como foi o historial dos pais, historial lingüístico nese sentido, e despois xa falei sobre as linguas dos pais e tamén temos cal é o, como diría, o ambiente de alfabetización dentro do contexto familiar. Despois temos tamén o conocemento sobre o bilingüismo entre os pais. E despois a parte máis interior, nesse sentido, que desenvolve bastante a política lingüística familiar, son as ideoloxías propias dos pais e que é o que fan, que é o que pensan os pais sobre as súas linguas. Entón, a parte diso, tamén existe o tema de xestión lingüística, que é o que eles fan realmente para que se manteña un idioma. E despois, ao final de todo, o que nos vemos é a práctica lingüística. Entón, aí donde xestión lingüística é algo como máis bien forma parte de planificación, é máis ben despois o que nos vemos habitualmente, porque é moi difícil moitas veces recoñecer que é o que realmente forma parte da planificación, non? Pero máis ben o que nos vemos, o produto final sería a práctica lingüística. Entón, cales son os factores que se influen nese caso? Que serían os capitais familiares, neste sentido, o capital simbólico, social, cultural, económico, todo, a rede social que teñen as familias, bueno, a familia que vamos falar, por exemplo, e tamén as expectativas dos pais, e tamén os diferentes modelos de política lingüística familiar que poden ter. Por exemplo, diferentes modelos que podría ser un exemplo máis común entre os pais que veñen de dúas linguas distintas, que o pai ou nai fala a súa lingua ao seu fillo. Entonces, como chamamos en inglés, un padre, unha lingua, non? Como one parent, one language policy. Pois nese contexto justamente que o círculo máis interior podemos ver que existe unha forma de intervención de parte dos pais para controlar, para conseguir que algo que eles pensan que podría servir para o futuro dos seus fillos. E tamén que iso influe de varias maneiras polas súas ideologías e polos seus comportamentos lingüísticos que eles queren cambiar de alguna forma a través da súa planificación. Pois eso é máis ou menos para poder entendernos cal é o contexto. Non? Agora, esta é a parte máis ben teórica, vou centrar máis o contexto. Cales foron as últimas 3 décadas da política lingüística de Galicia? Pois falando no Consello da Cultura Galega non me vou dedicar moito tempo nisto, pero simplemente por darvos unha idea que como eu vexo a política lingüística estatal para poder mirar o contexto interior da familia. Para comenzar, sería como desde o comenzo da autonomía, aínda que existiu unha política lingüística ao prol do galego, nos documentos oficiais non hubo unha implementación axeitada por parte do goberno, eso xa nos vimos en varios traballos publicados nos últimos 2 ou 3 décadas, que varias críticas sobre iso, incluindo os traballos de Enrique Monteagudo, e tamén que tamén hai unha perspectiva interesante para poder entender que como funcionou a política lingüística ao longo dos últimos 20 anos. E despois tamén algúns traballos meus que tamén falamos diso. E despois o que podemos dicir durante os primeiros 15 anos que o goberno desenvolveu unha política lingüística laxa e permisiva con un enfoque moi especial sobre o sector educativo. E despois, claro, que empeza unha nova etapa a través de decreto do plurilingüismo en 2010, que sabemos todos que como se invisibiliza o contexto do galego nos centros infantís urbanos e periurbanos. Pois un dos exemplos que se pode dar que máis le siente un traballo de Loredo e Silva
que se publicaron que din que un 35% do alumnado que fala castelán acaban o seu ESO con escasa competencia en galego. Non? Entonces, claro, de iso tamén supoño que Xaquín, como vai compartir esta mesa con nós, que tamén vai falar sobre o asunto. Pois como foron a recollida dos datos para este estudo? Porque como xa vos dixen antes, que vou presentar os datos antes da pandemia e despois da pandemia, non? Entonces, claro, que xa despois do primeiro confinamento me refiro. Entón, a primeira parte dos datos que vou presentar aquí son os datos etnográficos, claramente que dúas formas de etnografía que se realizou neste sentido. Pois a primeira parte sería as notas do campo, as observación, as 18 entrevistas individuais profundas, no caso que tuvo lugar no seu momento en Santiago de Compostela, en Bertamiráns, Esteiro, en Narón, e 2 grupos de discusión en Vigo e Santiago. É un certo tipo de auditoría lingüística a nivel familiar, onde eu pedía aos pais previamente entrevistados que se poden gravar a súa propia familia e podemos decir algo como é a súa como diría, a rutina lingüística diaria, non? Como que moitas veces a xente que fala nas entrevistas que para recibir unha idea máis concreta que como é o proceso de transmisión interxeracional, eu que quería centrarme máis ben algo máis real, non? Que como están falando en distintos momentos. Moitas veces o que pasa que os entrevistados moitas veces non están conscientes sobre o seu uso lingüístico e tamén así como danos unha validez sobre esos datos ou a información que me facilitan estas persoas. E agora, tras o confinamento, eu me puxen a buscar tamén un pouco para que me surxeu ese interese de que cal sería a situación do confinamento, non? Durante a etapa dese primeiro confinamento que tuvo lugar, me gustaría saber, nese caso, cal foi a perspectiva dos nais e pais nese sentido, non? Entonces, claro, esas que estamos falando aquí son as notas e informes da Xunta que eu mirei en principio sobre as observación nas redes sociais en diferentes grupos de proxenitores de WhatsApp que xa formou parte eu pola miña anterior investigación e despois eu realicei a través das redes sociais que pasei unha chamada que estou facendo esta investigación que me gustaría saber cales son as opinións dos pais, como foron a súa experiencia durante o tempo de confinamento. Son os 4 grupos de discusión que puiden realizar virtualmente entre 3 a 7 proxenitores e cada un de eles representando unha familia. E claro, e tamén 5 familias participaron ese mismo estilo de auditoría lingüística. Pois antes de pandemia, os datos. Pois que aquí podemos ver como era o contorno social antes de pandemia, que podemos ver que é un factor regaleguizador ou un factor desgaleguizador. O grupo de discusión de Vigo, de feito, tamén debo avisar aquí que nesta charla vou centrar máis ben 2 grupos de discusións antes de pandemia e 2 grupos de discusión despois de pandemia. Bueno, que despois do primeiro confinamento, porque o traballo de investigación, recollida de datos tivo lugar durante decembro e xaneiro, decembro do ano pasado e xaneiro deste ano. Pois aquí podemos ver o que fala Sabela, unha nai, que é profesora de galego tamén na zona de Vigo, que dice que unha vez estaba xogando a súa filla nun parque con balón e con outras nenas maiores que outras estaban vacilando por haber falado galego, non? Que, tú hablas galeguiño. Entón, a súa filla decía que sí, que eu falo galego, sí, pero por qué? Es por decir, como de alguna maneira que di o seu marido, Dario, que di pero é unha inconsencia porque que a nena ten 3 anos, entonces outros pais que tamén comparten esa opinión e din que cando chegan os
8 ou 9 xa cambian o idioma. Pois, entón, en estes tipos de situaciones, cara ás adversidades, cales son as estrategias que tomaron os pais? Non? Os primeiros sería como a un nivel máis ben individual no contexto familiar, que varios pais, como por exemplo neste caso Elisa, que de grupo de discusión de Santiago, fala sobre que como eles intentan desenvolver o prestixio da lingua minoritaria dentro de contexto familiar. Entón, que dice ela que nós sempre lle decimos, pois mira que nós tamén pasamos por esas, como de alguna maneira facerlle saber que non é un caso único, tamén lle avisan moito como máis ben como apoio psicológico e emocional. Explícanlle que os seus amigos vanlle querer igual, que os que non te queren porque non te queren porque ti falas unha lingua, non? Así máis ou menos sempre explicándolle, non? Segunda estrategia é controlar o uso lingüística dos rapaces. Eso tamén do grupo de discusión de Santiago, que atopei unha cousa moi interesante, de que hai un grupo que se chama Tribo, que no seu momento da investigación tenía máis de 50 familias, incorporado ese grupo de WhatsApp que formaron os pais pro galego, para, bueno, os proxenitores pro galego nese sentido, para que eles poidan quedar en diferentes momentos de día, diferentes horas de día para que os nenos podan xuntarse para xogar xuntos en galego. Entonces, con unha nai que é unha membro de este grupo que nos comenta que a verdade é que fixemos así un grupo de amistades de Susi e galego. E como na escola tamén lle falan en galego, tamén hai moitos nenos que falan galego nesa escola, porque eles tamén levan os seus fillos a unha escola, un colexio de inmersión lingüística. Aquí eu tiven ocasión no contexto de Santiago de Compostela, os datos recollemos dende 2 centros escolares, financiado por asociacións, por exemplo, o caso de Raiola, por exemplo, que tamén ofrece como diría, un medio de instrucción en galego, e claramente tamén o caso de Escola Semente, nese sentido. Etapa pandémica. Pois, despois de casi 5 ou 6 anos despois, ahora que, bueno, no contexto de pandemia, tras o primeiro confinamento, estos datos nos recollemos, como que recollemos durante a etapa do segundo confinamento. Entonces, claro, aquí é un pai de Milladoiro, no grupo de discusión primeiro, di que o seu fillo maior que volveu a falar máis galego porque ao estar na casa e tempo con nós, e a súa vida social xa non era tanta cos amigos do colexio, de feito, agora fala bastante mellor, que tamén nosotros podemos mirar unha experiencia dunha nai que se chama Natalia, bueno, debo dicir que todos os nomes están ficticios neste caso para manter a identidade real dos falantes, non? Dos entrevistados. Pois Natalia nos comenta unha situación super interesante neste caso, porque no confinamento para ela foi unha pasada, entre comillas, e di que mellor de todo que foi que empezaron a falar 100% galego, porque eles xa falaban galego na casa, estamos falando todos os pais que son galego falantes e pro galego en varias formas, non? Entonces queren que os seus próximas xeracións fale galego. Entón, sobre todo o pequeno que segundo a nai pegou un cambio brutal, e para ela que obviamente é un especial, ela subliña o contexto de socialización como os pais anteriores, como podemos ver que no caso do pai que vive en Milladoiro, que ela comenta que para min, obviamente, o espazo de socialización é 100% galego falante porque é o da casa. É o da casa porque non podía falar con ninguén máis. Entón, para min, foi un dos máis positivos do confinamento, o tema do galego, foi para min un cambio espectacular ver o seu fillo
falando galego completamente ou converterse galego falante completamente. Martín de Marín, que él tamén fala de que un profesor no colexio tamén di que basicamente que tivo a mesmo tipo de circunstancia, non? É dicir, que como consecuencia deste confinamento que estaba arrancando cada vez falar máis galego o seu fillo. Casi mesmo tipo de experiencia podes atopar no grupo de discusión 2 que Mar, unha nai de Sanxenxo, que está comentando que eu creo que se melloraron na casa un pouco máis tempo, que falaban máis tempo en galego, entonces claro, que aínda que houve alguna asignatura que sexa en castelán polo tema o decreto de plurilingüismo, pois igualmente que se daban a explicación eles en galego e polo tanto os rapaces tamén xa empezaron os cativos empezaron a contestar en galego. E preguntabanlle en galego tamén, que iso lles pareceu moi ben. E pola outra banda que temos unha nai que de Inés, que de Santiago, que dice que ela non notou nada en sí, porque a súa familia xa falaban todos galegos sempre, que non notamos nada, non sei a hora de empezar o colexio, fala máis galego, que ela non estaba seguro, porque justamente tras o confinamento, que o primeiro confinamento, cando comenzou o colexio, pois que a profesora o que decía era iso, que lle chamaba moi a atención de que o seu fillo é un dos poucos nenos no cole que fala galego. Entón, bueno, que ela tamén non notaba que foi un cambio positivo nese sentido. E despois, Suso de Betanzos, que tamén como que estaba, no seu caso, moi consciente de que o seu fillo utilizou máis galego porque o seu cativo quedaba cos seus pais, porque el traballaba. Bueno, eso hai que tamén anotar unha cousa, que Suso é unha persona que ten un neno adoptivo, non é galego, de feito é un neno africano que fala galego, que nese sentido que ven de África, que yo adoptou, pero o neno aprendeu moi rápido o galego e mellorou durante o seu confinamento en Betanzos cos avós, entonces que tenían como unha conexión moi especial, que tamén se imporo, que xa falei antes, que a conexión que existe, a transmisión lingüística entre os avós e netos, non? Que tamén é unha parte moi importante no contexto galego e en outros contextos. Entón, o pai de Suso, como era galego parlante, entón, nese caso, que chegaba a casa, o neno, que o mellor lle soltaba como alguna expresión en galego que lle sorprendía a él, porque o neno ainda estaba aprendendo o galego, non? Que xusto comenzara o colexio, pero despois, durante o confinamento, que aprendeu moito o galego co avó. Pois cales son as conclusións, entonces? Pois o analice dos datos presentados demostra que no contexto sociolingüístico de Galicia o castelán posúe un maior capital social e poder simbólico que a galego, como unha lingua predominante no exterior, no contextos de socialización primaria dos nenos, a través do seu control hexemónico, está a crear incongruencias e contradiciones nas prácticas lingüísticas dentro de casa varias veces, por exemplo, o que se nota nos pais en distintos contextos. E logo tamén os datos xerais deste estudo tamén confirman que a casa se converte nun complexo contexto da continua negociación entre galego e castelán, entre os pais pro-galegos e galego-falantes, e os nenos que eran anteriormente galego-falante que se converten a castelán e agora volven moitas veces a galego durante esta etapa que estamos falando, pero sigue sendo unha continua negociación entre dúas linguas, non? E aínda que hai moitas nais e pais desenvolven as políticas de resistencia, como xa vimos en estes casos, dentro da familia, dende o que chamamos a política lingüística de abaixo arriba, por o do galego, a través das súas prácticas lingüísticas individuais ou colectivo, na maioría dos casos non consiguen os seus fillos que continúen falando galego. A situación, a verdade é que non se cambia moito porque aínda se requiere máis investigación para poder entender si ese
peche ou ese confinamento tivo un impacto máis profundo sobre o uso do galego ou non, porque aínda requere máis investigación sobre iso. E por a outra banda, algunhas familias cos proxenitores pro galego, como vemos nesta intervención, aínda que consiguen durante os primeiros anos, e tamén durante a etapa de confinamento que algúns nenos que volveron, a situación pode que mude outra vez, en canto as nenas e os nenos se consensien que durante a socialización que falan unha lengua diferente dos outros compañeros. Pois moitas grazas, xa falamos nas preguntas.